Onte deu comezo a campaña da declaración da renta deste ano. Hoxe imos darlles algunhas claves de como lles vai afectar ás persoas que estiveron en ERTE ou que recibiron axudas económicas. A Axencia Tributaria fixo público calendario para a campaña da declaración da renta 2021. Dende onte está aberto o prazo para a presentación de solicitudes por internet e acabará o próximo 30 de xuño. Se se quere presentar por teléfono, o prazo comeza o 4 de maio para pedir cita previa e para facelo presencialmente o 27 de maio. Hoxe un asesor financiero do Carballiño danos algunhas claves antes de presentar a declaración. Este ano debemos prestar especial atención nos casos nos que se recibiron axudas como as derivadas do ERTE ou o ingreso mínimo vital. Saber un pouco as cuantías que son obligatorias para facer ou non facela. Vale. Si ter solo un pagador, o límite está en 22.000 €. Se supera esa cifra, estás obrigado a facela. E despois, este ano que diste, que foi un ano difícil, un ano complicado, un ano con algúns cambios, a xente que estuvo no ERTE e que tivo dous pagadores, un que foi o SEPE, pois xente, máis o seu o rendimiento do traballo que percibiu da súa propia empresa, o límite que está en 14.000 €. Se superas 14.000 € e o segundo pagador, que podía ser o SEPE, supera 1.500 €, estarías obligado a facela. É dicir, límite, ou ben, un pagador só 22.000 €, dous pagadores, 14.000 €, sempre cando do segundo e tercer pagador cobres máis de 1.500 €. Cano tamén, a xente que recibiu o ingreso mínimo vital ten que facer tamén a declaración da renta. Obviamente vai salir negativa, cuota cero, pero está obligada a facela, independientemente da cuantía que recibirán, vale? Que tamén é un dos cambios que se van producir este ano. Despois, outra da medida que Hacienda instaurou, é dicir, saliu onte precisamente a normativa, foi que a xente que estivo no ERTE e que lle dea a pagar pode fraccionar o pago en 6 mensualidades. Sería a partir do 30 de xuño, cada día 20 de cada mes, empezando en xuño hasta decembro, ten a posibilidad de pagar a súa cota en 6 mensualidades. Normalmente, a renta pagase en 2 plazos, o que quere. Obviamente, podrá pagar nun plazo si queres, claro. Pero tes a opción de pagar o primer plazo o 30 de xuño e o segundo 5 de novembro. Bueno, pois este ano hai esa posibilidad a xente que estive no ERTE. Ben, a ver, hai que ter en conta unha cousa. Normalmente, as axudas do SEPE, a dos ERTEs, non teñen ningún tipo de retención. Ti, por exemplo, cando ti percibes un salario na túa nómina, teñen unha retención que máis ou menos ten que estar, dependendo tamén das circunstancias familiares, se estás casado, se ter fillos, pero bueno, o normal é que ti, cando che fan a retención na túa propia nómina do teu traballo, este tamén calculada que cando fagas a renta nin che dea pagar nin a devolver. Vale, que pasa? Neste caso que dices ti, o ERTE está en asento de retención, polo tanto, podeste topar ca desagradable sorpresa que este ano, cando fagas a renta ou ter dous pagadores, e o SEPE precisamente non ten retención, pois que che dea a pagar. Pódese dar a situación esa. Eu sempre digo a xente que este atento ao borrador, aos seus datos fiscais, que ao mellor faltan datos, sobre todo se eres familia numerosa, se tens algún tipo de discapacidade, se convives con algún ascendente ou descendente con discapacidade, sempre recomendo que mire moi ben eses datos, porque incluso nos datos fiscales que envía a Hacienda faltan datos, ou os que envían pues, poden ter algún erro, vale? Pero se convinte mirar moi ben eses datos. Tamén deberán estar atentas as persoas como a hostaleiros ou comerciantes que recibiron axudas, xa que deberán declarar todas esas achegas externas. As axudas percibidas por parte dos hostaleiros ou outro tipo de actividades, como comercio minorista, bueno, calquer tipo de actividade. Esas cuantías teñense que declarar e teñense que dar na actividade. É como unha axuda máis, unha subvención. Vai aí como ingresos por subvencións. Están declaradas, non están exentas, hai que tributar por elas, sí. A campaña deste ano non inclúe novidades nos tramos do IRPF, pero o ano próximo si haberá novidades para os ingresos de máis de 300.000 €.